Son José María Calo, presidente da Cooperativa Agraria Provincial de Coruña, que é unha cooperativa de segundo grado que abarca outras, neste momento, 39 cooperativas de primeiro grado. No seu día era a antigua dona de Leima e a partir do 2000 dedicouse un pouco máis a traballar con explotacións e con outras cooperativas. Temos 3 técnicos de campo que están asesorando a outras explotacións e eu que digo neste momento que un ganadero ten que ser como un músico que sabe música e é darlle a partitura para que ele na súa explotación saque o máis rendimento posible. Temos neste momento 12 lederías repartidas por toda Galicia, incluso 3 fora de Galicia, 2 en Madrid e unha en Salamanca. Todos os nosos xeados son en base a leite da nosa propia granxa, naturales, artesanos, sin conservantes, sin colorantes, todo o que abarca nese ciclo de produción. Aquí o importante son as persoas. Nunha cooperativa sempre os socios poden aportar algo, un conxunto de ideas que sempre van en favor do que é a empresa ou a cooperativa neste caso.